Faise esta presentación nun tempo importante. Nun tempo importante porque, efectivamente, primeiro estamos diante dun proceso asamblear, un proceso democrático do Bloque Nacionalista Galego. Tamén un tempo importante porque a sociedade galega vive unha crise económica e social que poderíamos calificar de brutal. Efectivamente, vemos persoas que viven día a día o drama do paro, que viven os recortes salariais, que viven, como se lles di, que teñen que reducir as súas prestacións sociais, sanitarias, educativas. Diante de toda esta política dos recortes, precisamos máis que nunca políticas claras, con compromisos políticos e con compromisos éticos. Porque a sociedade é o que está pedindo as organizacións políticas, compromisos políticos para transformar a sociedade, para ter unha sociedade efectivamente para as persoas e non para o capital financiero. Presentamos esta candidatura desde o traballo conxunto, o traballo que consideramos necesario en equipo para construir e fortalecer lideratos desde o colectivo no Bloque Nacionalista Galego. Preséntase esta candidatura desde a concepción de ter necesariamente un Bloque Nacionalista Galego plural, colectivo e que poña en valor e que pon en valor as ideas e os compromisos da militancia, que pon en valor todos os días esos compromisos dos miles de persoas que traballan arreo por unha aposta de país, por unha aposta nacionalista, transformadora, de esquerdas, feminista e que cree e acredita coas súas palabras e cos seus feitos na importancia da democracia participativa. E o primeiro que quero enfatizar é que o feito de que eu sexa proposta da Alternativa pola Unidade a candidatura a presidencia da Xunta do BNG non responde a unha decisión exclusivamente persoal. Responde a petición formulada por moitos compañeiros e compañeiras do BNG que se identifican cas propostas e o xeito de facer política da Alternativa pola Unidade. Eu sempre concebín a política como un compromiso cun proxecto colectivo. Creo, ademais, que esa cultura política está moi arraigada no BNG e un valor a preservar, e tendo en conta esa petición formulada por grande cantidade de compañeiros e compañeiras do BNG, manifestei a miña disposición a asumir este compromiso de poder ser o candidato a presidencia da Xunta do BNG se na Asamblea Nacional do BNG do vindeiro fin de semana os militantes do BNG consideran que podo ser útil para o Bloque Nacionalista Galego no exercicio desta función. Aspiro a un BNG cun perfil claro, cun perfil coherente, como forza política nacionalista, como forza política de esquerdas, como forza política comprometida cos intereses das clases populares da maioría social deste país. Aspiro a un BNG que sexa unha alternativa ás políticas imperantes, nos contidos, nas propostas que formula, pero tamén na súa práctica política, no seu xeito de entender e de facer política. Aspiro a un Bloque Nacionalista Galego activo socialmente, implicado e involucrado ca sociedade, cercano aos problemas dos sectores sociais que constitúen a maioría social deste país, identificado cos seus legítimos intereses e aspiracións. Aspiro a un Bloque Nacionalista Galego que sexa a casa común do nacionalismo, cun modelo organizativo, democrático, participativo, onde a soberanía resida de xeito inequívoco, de xeito pleno no conxunto dos militantes que conforman a nosa organización. Despois do proceso de debate nas asambleas comarcais, onde se debateron as teses presentadas, é tempo agora de presentar naturalmente as persoas para dirixir o BNG, tamén para optar a presidencia da Xunta nas vindeiras eleccións galegas. É unha lista paritaria de homes e mulleres. Eu creo que con persoas solventes, con coherencia, con práctica contrastada de servicio ao Bloque Nacionalista Galego. Unha lista de persoas comprometidas antes, agora e despois da Asamblea Nacional
co Bloque Nacionalista Galego e xa que logo con Galiza. Nos formulamos un proxecto en positivo para facer do Bloque Nacionalista Galego un instrumento político útil para Galiza, como decía, para a maioría social no tempo de hoxe, no 2012, no contexto actual, e polo tanto un contexto de profunda crise económica, social, da democracia en pleno colapso do modelo neoliberal. Un BNG que combine acertadamente o traballo institucional e o social. Un BNG capaz de ilusionar, de ser referente en primeiro termo de todos os galegos e as galegas que buscan unha saída distinta a que hoxe nos ofrecen os partidos que representan os intereses do capital financiero. Un BNG con proxecto e con acción, capaz de liderar a oposición na Galiza ás políticas centralistas e de dereita, como paso previo imprescindível para poder ser goberno. Un BNG unido, serio, coherente e mantendo na práctica, facendo real o principio de que todas e todos os afiliados e afiliadas do Bloque Nacionalista Galego somos iguais, iguais en dereitos, iguais en obrigas.